utilizando o sentido unha O pleno do Concello de Chantada aprobou onte nunha sesión extraordinaria e por unanimidade acollerse as novas condicións financeiras de endebedamento para o pago a proveedores. Desta maneira, reducirase dun xeito importante o tipo de interese. A mediados de maio o concello recibiu unha circular do goberno central na que se plantexaban tres opcións para mellorar lixeiramente as condicións de endebedamento dos concellos. A primeira delas plantexaba un aumento en 10 anos do prazo de pago e 2 anos de carencia, co que serían 16 de amortización. A segunda opción implicaría un ano máis de carencia e 7 de amortización, pero a corporación elixiu optar pola terceira solución da rebaixa do tipo de interese. Despois de analizar lexicio outro día na comisión informativo, bueno, pois pues entre todos os as formacións políticas decidimos que pues, pois a mellor opción para nós que era pois a de reducción de tipo de interés e eu entendo que as outras dúas, sobre todo a primeira, será para aqueles concellos que teñen pois, unha deuda unha deuda moi importante e, olle, pois, que se verán agobiados cando xa se empeza a amortización e o tipo de interés, entonces terían que alargarlo no tempo. Para, para que se den conta eh, os um, ciudadanos que nos estén escoitando, se si nos optáramos por esa opción, estaríamos de, bueno, pues, incrementando o Concello casi 800.000 euros máis de intereses en vez de pagar en oito anos e pagando en dazaseiro. Isto vai nos permitir reducir eh, o pago a proveedores en torno a 110.000 euros nos oito anos e que, bueno, pues, que está moi ben. O, o tema de pagálo é, digamos, desde o primeiro mes hasta o último a cuantía exacta O que vai baixando ano tras ano son os tipos de interés, porque, lógicamente, a medida que vas amortizando, eh, mm. sigues pagando, antes estábamos pagando 5 50 e pico de tipo de interés, con esta opción vamos a baixar ao 4, 29 e algo, e, bueno, vos insisto, a medida que vai baixando o porcentaje de debida, vai baixando, lógicamente, o tipo de interés. A cuantía do tipo de interés, non o tipo de interés. Segundo informou o rexedor Chantadino, arredor do reparto do pago da débeda, en agosto o Concello empezaría a amortizar o primeiro trimestre nas novas condicións. É a razón de 78.000 euros máis intereses cada trimestre que o entender, e estaríamos falando que terminaríamos de pagálo, pois, se si estamos no 2014, oito, no, no 2022. No 2022 estaríamos pagando igual exactamente os 78 mil cada tres meses, pero se si agora pues, son 30 e tantos mil o interés cada tres meses, pois pues, no, no último ano serán pues, mil e pico. ¿no? Desafogar un pouco a situación da débeda dos Concellos en función das condicións do Banco Central Europeo é o obxectivo desta oferta para as entidades. Isto é... Eh, tens que cumplir con certas eh, cousas. Eh, nos cando o solicitamos, entramos no portal do Ministerio, indudalmente, o Concello de Chantada podía optar a calquera das tres socios porque cumplíamos perfectamente co plan de ajuste e así se nos decía, non? De todos os xeitos, e a, a pesares de cumplir co plan de ajuste, temos que pues, en, eh, cumplir con outras exigencias que se nos van a, a, a dar, non? Entre outras, as condicións implican a adhesión automática ao punto xeral de entrada de facturas electrónicas da Administración Xeral do Estado. Tamén a plataforma emprende para impulsar os trámites para o inicio da actividade empresaria prevista polo Consello de Ministros. Outra condición será o requerimento adicional da remisión telemática dun novo plan de axuste aprobado ou confirmación do existente que conteña as condicións exixidas.